O autor confeso do triplo asesinato machista de Valga realizou ata 15 disparos sobre as súas vítimas, cando menos iso apunta a investigación policial. Segundo as pesquisas, José Luis Abet disparou a matar e recargou o seu revólver polo menos en 3 ocasións, xa que a arma utilizada só ten espazo para 6 balas. Dos 15 disparos realizados, 11 impactaron sobre as súas vítimas. A autopsia determinou que a primeira falecida foi a súa exmuller e a continuación a súa irmá e a súa nai. Ambas acudiran a axudala. A Fiscalía pide para o acusado prisión permanente revisable por premeditación e saña. A investigación sobre o acontecido continúa. Pasadas as 12 do mediodía, unha patrulla da Garda Civil desprazouse ata a vivenda familiar e está previsto que proximamente teña lugar unha reconstrución dos feitos. No entorno do domicilio continúa habendo moita expectación entre os medios de comunicación pendentes de calquera novidade, situación que contrasta coa tranquilidade habitual do lugar de Carracido, unha pequena veciñanza da parroquia de Cordeiro composta por 17 vivendas. Os veciños móstranse doídos e conmocionados polo acontecido. A capela ardente das falecidas, situada no auditorio municipal, acudiron numerosos veciños e coñecidos para mostrar o seu respeto. O enterro tivo lugar esta tarde no cemiterio parroquial de Campaña, de onde eran naturais as 3 vítimas deste novo crime de violencia machista.